14 kilómetros, un percorrido espectacular e unha proba deportiva única. Esas son as claves da nova edición do Urban Trail Night, unha carreira na que os participantes descubrirán os lugares máis descoñecidos da cidade. Como unha proba distinta, alternativa, para os amantes do running e da aventura e de descubrir sitios tan bonitos polos que nunca pasou ou se imaginou pasar un corredor como é por dentro dun estadio, como sucede co Estadio Pasarón, ou rematar dentro dunha praza de touros, non? Ademais de percorrer as rúas máis significativas, máis importantes de unha cidade como Pontevedra. Esta combinación tanto de montaña, zona blanda, zona dura, campo de fútbol, praza de touros, é algo que a xente valora moitísimo, que, oye, ano a ano temos uns 500 participantes e que este ano vamos un pouco por a mesma participación, e dalle eso, de que a singularidade de unha proba que é única en Galicia. O percorrido comezará ás 8 da tarde na Illa das Esculturas, atravesará o centro da cidade e chegará ata a Praza de Touros, un circuito diferente e arriscado. Sempre te pide que sea unha proba que este 100% segura de cara á cidadanía, que está ao final, é unha hora complicada. Entonces, bueno, queremos darlle algún cambio de cara ao futuro, pero este ano vamos a repetir e asentar no calendario, na fecha, e que o percorrido sea un pouco parecido. A organización espera que participe medio millar de atletas que necesitarán levar un pequeno complemento. O máis fundamental é que é obligatorio levar frontal, que, bueno, é dicir, hai zonas oscuras e zonas sin iluminación, entonces, bueno, sempre pedimos eso, de que é obligatorio, bueno, aparte non o deixamos salir se non leva frontal, porque eso, é dicir, hai zonas que non hai iluminación, outras, bueno, como o centro da cidade ou mesmo o Estadio Pasarón están iluminadas, pero normalmente eso, hai unha zona percorrido que fai falta frontal. Para todos os que queiran asistir a esta carreira, o prazo de inscrición permanecerá aberto ata mañá ás 11 da noite.